O camiño por aquí, o que máis tal, o que ven da parte de Ribeira para é o que pasan máis por aquí. Sí. En cantidades, eu teño un sobrinho que fixo 3 ou 4 veces. E por que razón a fixo? Por Porque lle gusta, gustalle. Aquí, de momento, estamos, agora vai abrir a fábrica esa de reforzos que se arrogantes, aí en Nimo, que están preparando e van a abrir aí. Temos aquí a Feba que está aí abaixo, aí a 500 metros. Está outra que é a mesma fábrica, pero está aí no Morro Novo, a Feba. E aquí temos uns servicios moi bons. Depois a construción, eu teño un fillo que traballa na construción. Xa hai moitos anos, eu hai 11 anos que me retirei, e eu quedouse ca empresa. Entón, pois, estamos así a traballar. Aquí, de momento, pois, é un sitio onde se vive ben estable, sin problema de nada, de xuventud, nin cousa ninguna desos. Temos o polo deportivo aí mesmo, aí onde está a pasareira, que é moi bonita, se na vistes, aí mesmo onde están aqueles coches, hai unha pista que se mete á esquerda, está aí para arriba, a 200 metros. Onde está a Mercamóvel e a gasolinera, para o lado de arriba. Iso está precioso, está bonitísimo. Depois están os rapaces, a escuela dos rapaces pequenos, moitas cousas. Desde logo é precioso. Aí non hai que subir aí ao tiño dese monte para arriba, que pasa unha pista que vai a dar á Paradegua, ao alto da Paradegua, e colles esa vaguada toda e miras para baixo, podes sacar a foto que queiras, que iso é precioso, iso é bonitísimo.